Güei, en Restolando Libros vamos falar de lectures curties pero moi prestoses. Bien llegáis y bien llegaos a un nuevo capítulo de Restolando Libros. Como sabréis, nel capítulo anterior falábamos de los libros más llargos que se escribieron a lo largo de la historia. Y güey, vamos falar de todo lo contrario. Vamos falar de lectures moi curties pero que son moi prestoses para leer nun ratín que tengamos libre, para salir dun bloqueo lector ou para iniciarnos na lectura. El primer libro del que quiero falavos é Invisible, de Lluís Aike. Este é un libro que está escrito en asturiano, é moi curtiu, son na máis que 64 páxines, a máis de ser moi curtiu, é super rápido porque é un libro que te engavita dende les primeras páxines. É un libro que sirve tanto pa xente mozo como pa xente adulto e que si vos presta el misterio e el terror na literatura, de xuro que va prestavos este libro. El segundo libro del que quero falavos é Bordados, de Marjane Satrapi. Esta é a mesma autora que escribió Persépolis, que é un libro tamén moi conocido, e agora podemos encontrar esta nueva edición publicada en castellán, que tamén é unha historia moi prestosa, magar que é moi curtia. É, de fecho, el único problema que yo le veo. Son unes 144 páxines, pero como é novela gráfica e ten moi pouco texto, la verdade é que se lle nun suspiro. Este libro fálanos dun grupo de mulleres iranís que, despois de la comilona familiar que fixeron toes xuntes con los sos maríos e les sos amigues, cuando los sos maríos van a echar un pegazo, elles queden tomando el té al rodio de la mesa. Entón é aí cando entamen a contar les sos experiencias e les sos vivencias amoroses e sexuales. É nun contexto en el que la muller está nunha situación de desigualdad per importante, entón muchas de les cosas que cuenten son cosas moi dures, magar que está contado con muchísima sorna e con muchísimo sentido del humor, porque ellas están contándolo e viviéndolo entre collacies e están contando cosas moi dures dunha manera moi humorística, la verdad. Otro de los libros del que quiero falavos é Los niños del humo. E como non, tienen que dir tamén Carboneras, que é de los mesmos autores e que acaba de publicarse fai moi pouco. Los niños del humo son na máis que 108 páxines e Carboneras sí que é un pizquín máis largo, son 208 páxines. Todavía asina son libros que se leen moi rápido, que son moi entretenidos, están contados dunha maneira moi sencilla, pero a la so vez moi emotiva. Los dos nos falen de la sociedad minera asturiana, el primero dende una huellada infantil, dende pues, les historias de los neños y les neñes de la cuenca, y el segundo dende la visión de les mulleres. Son lectures muy interesantes, muy emocionantes y que vos recomiendo que leáis. Otro de los libros que quiero falavos é Cartes nel horro, de Ignacio Galán. Este libro é tamén moi curtín, son 144 páxines, pero son relatos e microrelatos moi curtios. De algunos non lleguen ni siquiera a ser unha carilla completa. Entón, é un libro que se lee tamén moi rápido e é un libro moi divertido de leer, porque la mayoría de los relatos y de los microrelatos tienen finales muy inesperados. La verdad es que te tienen engavitar hasta el final y apetece seguir leyendo y leyendo. Son de temáticas muy diversas. Encontramos desde temáticas relacionadas con la mina, con el maltrato, con el ambiente marinero, con temáticas LGTB. Y un libro que recuelle muchas temáticas y muchos temas y por eso es tamén tan prestoso. Outro de los libros que non podían faltar nesta recomendación de libros curtios é El Principín, que é un clásico de la literatura universal que podéis encontrar en casi cualquier lingua que vos podáis imaginar. É moi curtín tamén, son unes 96 páxines, está tamén enfocado tanto pa xente adulto como pa xente mozo. E é un libro que vos recomiendo que leáis varias vegaes durante la vuesa vida, porque de cada vuelta que lo leáis vais a sacar nuevos mensajes y nuevas interpretaciones, y dependiendo del momento o de la edad que tengáis cuando lo leáis, va a ser un libro del que saquéis siempre cosas nuevas. Entonces es también muy recomendable y muy prestoso de leer. El postrero libro que vos quiero enseñar hoy es El diario de Ana Frank, pero la novela gráfica. Pareceme una manera muy bona. Cayó el marcapágina. Y por último, el postrero libro del que quiero falavos é El diario de Ana Frank, pero la novela gráfica.
Pareceme unha maneira perbona de verase a la historia de Ana Frank e de la súa familia dunha maneira moi sencilla, moi amena de ler e que lle tamén moi apta para un público máis mozo. De todas maneiras, yo recomiendo vos que leáis la edición íntegra, pero sí que entiendo que esta edición, que son unas 160 páxinas con muchos dibuixos, letra moi grande e que lle é mucho máis asequible para conocer la historia e a verase a ella, pa xente máis mozo ou pa xente que non está avezada a ler ou que non lle apetez metese un tochón como lle la edición íntegra. E hasta aquí les recomendaciones del vídeo de Way. Espero que vos prestaran, que si estabais pensando en entamar a ler ou estáis pasando por unha época na que non vos presta a ler nada porque todo vos aburre, igual de algún destos libros que vos recomiendo pueden servivos para salir dese pequeño bloqueo. Deixaime en comentarios cuáles son os vosos libros curtios favoritos ou con que lectures conseguisteis entamar a ler despois dunha época difícil ou na que non vos apetecía ler nada. Vémonos nel siguiente capítulo. Un besín.